Intúo e sei que o Laboratorio Ecosocial de Barbanza é un espazo moi dinámico e aberto, onde conflúen científicos e científicas, pequenas e medianas empresas, cidadáns e cidadás, organizacións non gubernamentais, para reflexionar conxuntamente sobre o pasado, o presente e o futuro de un espazo tan maravilloso, tan complexo e tan vivo como é a Península do Barbanza. Utilizan unha perspectiva multiactor, onde, como digo, están activamente inseridos esa diversidade de actores para poner en marcha procesos de co-creación, de análises, de diagnósticos e máis de proposicións para o aproveitamento dos recursos naturais que existen neste territorio a partir da dotación de capital humano que se pode discernir e atopar nese mesmo territorio mediante solucións innovadoras que permitan facer confluir os distintos intereses para que esas estrategias sexan social, económica e ambientalmente adaptadas e, polo tanto, que impulsemos estrategias que definimos como sustentables de desenvolvimento humano, respetando os principios básicos de funcionamento da natureza, a conservación da biodiversidade e de todos os seus recursos, garantindo niveis dignos de vida para as persoas a través de propostas que sexan económicamente viables. Nós temos definido unha metodoloxía para tratar de impulsar, de facer agromar o que se denomina cidadanía enerxética, que consiste en que os actores locais de distinta natureza comezan a pensar sobre as decisións que toman no ámbito da enerxía. Decisións en positivo, no sentido de definir ou topar accións que lles permita ir máis alá de ser simples consumidores, como somos todos e todas, é dicir, de converterse tamén en produtores de enerxía e, polo tanto, sermos ou seren prosumidores, produtores e consumidores de enerxía ao mesmo tempo e incluso esa cidadanía enerxética que tratamos de que agrome permitiría incluso comercializar enerxía e outras funcións dentro do sistema enerxético. Entón, nós, a través desa metodoloxía, traballamos con eles para que apareza, para que se converta nun ámbito de decisión común, igual que as persoas deciden que chaqueta van comprar ou a onde van ir pasar o fin de semana, pois, ou que alimentos van adquirir, pois que tamén consideren a decisión sobre que enerxía van consumir, quen a vai producir, poden a producir eles ou non, como podemos producila, e a nosa proposta é que esa cidadanía enerxética permita a aparición de decisións colectivas, é dicir, que eses actores diferentes decidan colectivizar decisións sobre o seu rol dentro do sistema enerxético. O principal reto que ten o territorio e que temos as persoas é a aceleración das crises ambientais e sociais ás que nos enfrontamos actualmente. A crise ambiental que ten que ver con que unha triple crise, que é o acelerado aquecimento do planeta, que é a perda de biodiversidade e que é a contaminación dos océanos e do ar. Nestes momentos
unha das principais causas de morte no mundo derívase da contaminación. Como calquera outro territorio, temos sol. O sol chega a todos os territorios, tamén a este pequeno país desta esquina do Atlántico e da Península Ibérica, chega todos os días. Unha parte dese sol permite que medren os piñeiros, os carballos, as hortalizas e demais. Unha parte desa radiación permite que os nosos corpos estean máis felices, e hai unha parte moi importante da radiación que non se aproveita. Temos ese recurso que está sin aproveitar e tenemos que aproveitalo. Derivado dese recurso, pois temos a forza do vento, que está bastante aproveitada, pero que se podría aproveitar de forma diferente. Temos a forza da biomasa, temos uns recursos en términos de biomasa absolutamente bestiais, non só para producir madeira, como producimos agora, somos unha potencia mundial en términos de producción de madeira, pero podríamos diversificar esa producción para aproveitar a biomasa con fins enerxéticos. Temos unhas terras abandonadas, terras a monte abandonadas e terras de cultivo que están abandonadas, pasteiros que están abandonados. Por lo tanto, aí hai unha inmensa capacidade para mobilizar eses recursos de forma sustentable. Temos unha riqueza en términos de agua que quizáis ainda non somos conscientes. A terra dos 1000 ríos permitiría con pequenos e innovadores sistemas poder aproveitar en maior medida esa riqueza acuática. Temos unhas costas absolutamente bestiais en términos culturais e turísticos, pero tamén en términos pesqueiros e marisqueiros. Temos un capital humano formado, temos unha xuventude cunha potencialidade bestial, quizáis a xeneración máis e mellor formada da historia deste país, que estamos desaproveitando, desgraciadamente, porque moitos mozos e mozas aínda na actualidade teñen que marchar a outros centros por non topar aquí a coubillo aos seus ancellos de mellora vital. Temos, en fin, unha historia e unha cultura tan importante como a de calquer outro territorio, pero é a nosa, e pois para pola en valor e para sentirnos orgullosos dela. É dicir, non temos petróleo, é verdade, pero nun mundo como actual, onde malia a desgraciada posición negacionista que existe e que é terrible como se está estendendo, sobre todo a partir da chegada novamente de Donald Trump ao poder en Estados Unidos. A pesar desa postura negacionista, temos que loitar día a día en contra para evitar o cambio climático, e os combustibles fósiles que nós non temos, pois teñen que retroceder, hai que deixar de usalos e hai que avanzar no proceso de electrificación, e nese proceso de electrificación Galicia xa xoga, pero xogará un papel cada vez máis importante, non?